Opa, xentiña da boa! Cocotes de bacallao. Repolo corazón ao forno con cocotes de bacallao. Unha pedazo de peza de bacallao. E o repolo corazón, ahora falamos del. Vinde comigo que vamos pro forno. Imos ao forniño, que hoxe tocan 30 minutos, casi arrisco como decir exactos. Exacto. Porque da igual neste caso, da igual 3 ou 4 minutos máis, vai quedar máis blandiño, menos máis blandiño. O repolo que imos traballar con el aquí no forno, nada unha precocción ni nada. Unha receta moi curiosa, moi elegante e moi bonita. Xa veredes. Prendemos función de cocción, ok, turbo, pasamos dos turnos, os somos xente tranquila. Cocción convencional. Aí está, 200, moito grado vexo eu aquí. 180, aí está. Aí nos despreocupamos, que si torra, que si non, 180. Pah, non hai fallo. Bueno, a ver, non me digades, estou que hoxe o de 4 ingredientes, non é unha coña, mira de aí, 1, 2, casi pode decir 3, e despois as especias 4, non hai máis. Falta ese repolillo que engarfa, quen vai encontrar o mellor repolo? O repoludo. Quen é o repoludo do programa? Don Rafa Durán. Vamos a ver que nos trae, vale? Que nos traiga, vale máis que si non lle tiro as orellas, que nos trae un repolo corazón. Pero de onde nos lo trae? Don Rafa Durán, ¿dónde estás, compañeiro? Aí está. Traballando, cousa rara. Hola, Xoan, que amigo, que tal? Pilláchesme aquí facendo paripé para a televisión, porque non recollín nada. Que se quere repolos, vouche levar os millores repolos de Galicia, que para iso son o reporteiro o recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. De feito, repolos corazón, sen coma, repolos corazón. Expliqueime? Bueno, queres chiste, non? Pois, Manolo, mercaches dous cans, non? Como se chaman? Pois mira, un chamase Calvin e outro Klein. Anda, como os calzoncillos. Sí, que son boxers. Vou a por máis repolos, vale? Now this one dedicated to the girl with the angel face and the devil heart. You know, so ragamuffin chaka, the most new part players come to deal with the case. Step up, my youth, hear this. I know this little girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you would say I don't know what I know, but murder she wrote. Real, real. Murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Estou con Sofía, da cooperativa Orsal, en Cambados. Que tal, Sofía? Moi ben. Graciñas por atendernos. Nos frenamosche o ritmo de traballo que levabas, que estabas aquí recollendo repolos. A ver, necesito repolos para o cociñeiro. Repolo corazón, chamase este, non? Sí. Por que se chama así? Porque é picudo, e chaman. Ten esta forma, non? Así Sí, como, sí. como un corazón de vaca. Grandísimo. Por que tan bo o repolo que se dá aquí no Salnés? Será por o clima, máis ou menos, por as temperaturas que hai, né? Quería saber unha cousa acerca da cooperativa antes de continuar co repolo. Levades cantas familias traballades, vivides do campo? Agora hai moitas, non sei, non habrá case 300 familias aí, Casi 300 familias. Sí. Dende o 85, non, que empezastes? Sí, eu como sou unha segunda generación, pero cando empezou eu estaba traballando igual, axudaba a papá, a mamá. Que bonito como xeración tras xeración vai ser dando e hai xente a ver se exigen. máis veterana traballando no campo, pero tamén os novos, non? Sí, hai moitos novos, moitos aí, moitos. A como vai o prezo do repolo, sabes? A como se venden estes repolos? Aí vai por kilo, se vende por kilo. E canto pesa un destes? Canto pesará? Kilo e algo. Kilo e pico? Sí. Dime unha receita co repolo que traballades aquí. Se fai no cocido, gallego. Despois tamén se fai... Como faz ti? Quero saber. Eu fago como se fai o cocido gallego. Con lacón, e co pexuño, e con orella, e despois un pouco de ternera, e todo. E con bacallau? Tamén se fai con bacalao. Estes por Nadal veñen de maravilla, non? Xoanqui, a ver que fai o cociñeiro. Xoanqui, vale cho produto ou non? Vale, home, vale perfectamente, claro. Lanzo cho. Non, que cho dei o mellor María de produción. Graciñas por atendernos, Sofía. Gracias a vos. E a ver se aprendemos algo con Xoanqui, novo. Graciñas. Un biquiño, unha aperta, xente de Cambados. A Horta de Cambados, a de Vilagarcía tamén, a de Vilanova, Corón, todo por aí. A coñezo a ben porque ando por aí. É a miña zona de radio, de acción, ando na bici
por medio desas hortas dá gusto velo, Baixas ao porto, ves descargar aí os chocos, as volandeiras e tal, que, desde logo, adoro Galicia. Bueno, corazón, aquí temos o repolo corazón, non hai máis, Bueno, como di esta muller, como di Sofía, cocido unha pataquiño, un chourizo, un anaco de lacón, fantástico. Ahora, cortamos en cru, encortadiño en cru, un pouquiño nunha ensalada, tela. Ahora, collemos un alliño, un pouquiño de aceite e salteamos, este tamén igual, perfecto, con unhas salchichiñas, con uns criollos, podemos facer miles de cousas, ademais de cocidos, saltexados en cru. Hoxe, por exemplo, o forno. Antes de comenzar con el, o que vou facer é poñer esta cebola con un pouquiño, un chisquiño de aceite de oliva a lume baixo. Aí, que se vaya facendo. 30 minutos, 40 minutos, moi pouquiño a pouco, Teño aquí unha tixola. Menos mal. Chisco de aceite de oliva. Aí. E poñemos a caramelar. Quieto, que como non prendamos, mal imos. Aí está, deixamos. Listo. Vale, eso por aquí. Ahora, a segunda parte. Pola metade, aproximadamente. Aí, temos limpo. Para limpalo, quitamos todas as follas exteriores, co dediño vamos quitando a terra que vaya por aí. É así. Mirad unha cousa, vedes o pedúnculo non o cortei de todo, porque vai ser o que vai a amarrar o repolo. Amarrar, quero dicir, de que non se nos vaya por aí. E despois, o que facemos aquí, vedes, para que asente un pouquiño, facemos así un corte. Entón, así, vedes, xa o temos asentado. E aquí facemos outro corte. Eso despois vai a baixar moito, Aí está, e aí está. Voume dar a volta, porque xa teño preparada a fonte do forno. Poñemos aquí. Collemos unha brocha. Aceite de oliva. E pintamos o fondo de aceite de oliva. Como teño esa tixola? Xa está quentiña, O teño 9. Botamos a cebola e aí deixamos que se faga. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Suave, sen problema. Imos prácticamente olvidarnos dela, Non quero decir que imos a caramelar a cebola, pero sí casi. Que quede moi brandiña, sacarlle moito sabor. Despois, cando este prácticamente feita, metemos baixo. E agora, mirade. Brocha. Pintamos. Eso é. Listo. E asentamos. Un aquí e outro aquí. Ten 4 cousiñas. Imos a facer algo que é moi agradable de comer, moi rico. Imos facer o repolo de outro xeito. Unha vez que o fagades así, vade repetir a facelo, porque agora o que estou facendo eu é meter estes cocotes de bacallau. Pero que o repolo así, sin nada, xa está moi rico. Tal, cando salga do forno xa o veredes, está moi rico. Entón, se o temos xa feito, bacallau, vale, para min é ideal. O repolo este con bacallau nesta receita é o ideal. Agora, que temos unhas costeletas de porco aí, ou temos eu que sei, uns bistés. Preferimos uns bistés, acompañan o repolo en vez da pataca, pero perfectamente, Xa veredes. Bueno, culler, chisquiño de pemento doce ou picante. Eu, neste caso, 12, porque o picante vai no levar despois. Si queredes, eu teño uns chiles que despois, no rostribo que imos facer, e cando cubramos todo por riba, a segunda cocción do repolo, vai no levar. Vinagre, 2 culleradas, sen fallo. Aceite de oliva, 3 culleradas, chisco de sal, e pementa.
Aí, sin máis. Ervas aromáticas, non lle metería. Este repolo sabe moi ben como para apajalo. Si queredes meterlle, a mellor meterlle algunha especia máis. Pode levar un pouquiño de comiño, pode levar un pouquiño de curry. O curry vaille moi ben, un garam masala ou un así. Un chisco, pero chisco, cando falo de chisco, é chisco de canela. Dalle moi ben, moi ben tamén. Pero isto é o que queremos conseguir, vedes? Isto é unha emulsión. Bueno, pois isto botamos así por todo o pemento por arriba. Quieto, ameixeiras. Quieto. Un pouquinho de caldo. Bueno, este caldo, eu xa o teña, este de peixe. Agora, que non tedes caldo de peixe, sabedes que falta moi pouquiño, eh? Ese caldo facedes, pode ser de peixe ou de verdura, como que irades. O facedes con nada, eh? Con cousas que teñes por aí, un anaquiño de cebola, calquer oso e tal, facedes un caldo rápido enseguida. Oso de peixe, quero dicir. Por eso sempre ando dicindo de que todos esos recortes son moi interesantes para ir guardando nunha bolsiña no fondo do conxelador, porque despois fanos falta para estas cousas. Bueno, quero que vexades o xeito. Todo isto que acabamos de mesturar aquí estáse metendo polo medio do repolo. Non hai prácticamente nada abaixo na bandexa, non? Entón, pois, todos os sabores que querades vosotros meter aquí van a quedar tamén por aí polo medio do repolo. Por eso vos digo de que usedes as especias, usedes as especies e os vinagres e demais que máis vos guste. Eu vos dou esta idea de verdad, anotadea, moi rica. Vai todo para dentro, quieto, aquí non queda nada. Aí está. Aí está. O caldo non o vou a levar por si me fai falta un pouquiño para despois. Vou a mirar isto agora, un momento. Como teño isto? Vedes como vai a cebola? Vedes como vai burbullo? Non, estáse facendo moi pouquiño a pouco. Cambia moito, moito arrecendo, cambia moito o sabor. Este é o xeito. Imos terá así, despaciño. Aquí, cando botas de menos unha cociña de ferro, destas cociñas que están prendidas todo o día, entón podes usar coccións largas e largas sin que a conciencia da electricidade caia sobre ti. Imos para o forno. Que bon! Estou moi orgulloso, porque eu sei que vades facer. E sei que vades repetir de facer. Que chollola. Home, xa sei que cocer un repolo tampouco dá chollo, porque é limpalo un pouco, metelo a cocer e xa está. Pero non me digades que isto non manchamos casi nada tampouco, eh? Un moi bo xeito. Bueno, agora, o que teño que facer é, vou a preparar isto. Hola, veciño. Hola, veciña, como estás, Isa? Moi ben, hoxe non che traio nada. Vaya, por Dios. Bueno, nas mans, traio un veciconsello de primeira. No cerebro traes Xou arrolado aquí, información. Traio todo aquí na máquina. Ben. É que me contas, que me vas contar? Mira, eu son un pouco maniática da limpeza. Pero isto herdeino de miña nai, Sí? E miña nai igual. E temos un truco para limpar o aceiro, as potas de aceiro inoxidable que quedan... Mira, ás veces vai xente á casa e miña nai ten, oiches, ponse ali a cociñar, ten as potas inmaculadas, meu Das que fillo. te reflexas nela. Igualito, é o vertedeiro igual, todo. E diste, é como marcache a pota nova. Di miña nai, sí, ten 30 anos. Ten 30 anos e siga así. Uau, increíble, Increíble. É que eu fai, copio no? todo. Enséñame daquela eu despois comparto. Home, é que o seu, claro que sí. Sempre. Cantidad de veces. Eu son o primeiro, A mí, maniático da limpeza non, pero sí que son moi quisquilloso, moi... Sí, o trapo ese ten que ser para eso, ese outro trapo tamén para Pa eso. outra cousa, Uf, sí. Inda aquí e tal, sabes que a veces Moi ben. ando apurado, pero é que teño que limpar, non podo perder o tempo, non? Sí que estou de acordo. Pero sí que é certo de que aí non me paro tanto, porque limpo o cazo, collo, paso o freganzo sempre, paso o freganzo e depois vai para o lavalouzas. Claro. Pero nunca sae brillante, Nunca sae brillante, eu non podo con eso. Pois mira, esta é unha potiña de aceiro inoxidable. Teño por aí, mira por aí, non hai por aí algunha. A ver, aquí. Aquí teño Ou a... aquí debaixo. Mira, esta. Esa, vale.
Isto é o que me refiro eu, ves? A ver. Ti lavaches esta pota. Sí, claro, la ve. non che quedou... E Efectivamente, pasei de efectivamente. aí, sabes, que está limpa. Está limpa, claro, a pota está limpa. Isto non marchou. Pois a mí No. isto non me gusta nada velo. E a miña nai tampouco, é pona enferma. Eu prefiro tampouco velo. Claro, a ver, e non hai que rascar, porque isto, mira, se te Pois estou eu dando rasco, vinagre. A ver, pero para quitarlle estas marcas, Sí. con vinagre, con unha pouquiña auga, quente mismo. Queres o E vinagre? sí, veña, che verás. Vale de viño? Pois, veña, veña, ese mismo, sí. Ten que ser Vou de quitar moda. os anéis, Dios, Vou oye, mi fregar. madre. Sí, Ai, vou- tes petos aí na saia e todo. Ui, teño un peto. Vai. Veña, bótalle, ti bótalle aí. Moito, máis. Sí, oh, máis. Vai, toda esto é paja produtora e vinagre a mazo aquí, máis. Así, vale, no, así, xa Máis, cheja, queres un mira. pouco de colonia. E agora, mira, é que xa o dereito, mira pa aí. É certo. Oye, Ti manda velo, cagar. pero o Mira pa aí. dereito. Bueno, pois nós poñemos agora un chorriño Oye, de que auga. acabo de flipar. Mira. Sois en todas... Pero é certo. Sí. O momento, a ver, pero ahora se rascas un pouquiño, Claro. nada, sen Xa facer queda forza. mellor. Claro, xa queda mellor, mira. Ti ahora pos un pouquiño de auga. A ver. Vale, a mí veño te enredar, pero... No, non me enredes nada, teño cebola caramelizada, está ben, acaramelando. Pero é que o outro día limpei o vertedeiro neniño que me quedou e dixen, isto teño que contar a Xoanqui. Aquí o aceiro, e O máis aceiro. a villa. Todo. Para limpar Pois a mira, villa e deixámoslo todo. así un pouquiño, pos un pouco de auga. Sí. Mentras parolamos pi, pa... Deixas así. Xa o brazo. Botolle así un pouquiño daqui. Mira. Do xabón de A ver, cociña. estamos na casa, deixalo un pouquiño máis, vale? É que Vale. deche moito millor. No, pero xa se notou. Pero- É o que diste, que sí? Sí, xa se É ve. unha pasada, Porque quedan todos eses cores e tal, non sei que, xa quedou completamente mi madrina. Aquí sin trampa nin cartón, non o fixamos a propósito, No. Pero isto, E mira... por fora, moitas é veces, e o cu Ai, tamén. pero, si, o cu vou dar outro truco. Aí Vou xe sí. doiche 2 por 1. Mira pa aí, Mira pa aí. Sí. Oye, Isa, de verdade, O gústame momento, eso. en Sí, serio. señor. Jolín, a ver, é cousa de maniáticos, é verdade, Eu quero dicir, eu que colles, abre lá a cena, colle lá a potiña, e chico, eu vexo esta pota, e a min é que me dá un justo, xa me entra unha cousa polo corpo. É certo, sí, é Bonitura. Bonito. As cousas sí. Con A mí gusta máis bonitura. que cociñar bonito, empratar bonito, facer bonito, Claro, sí que é A certo. vida. Vale, pois o cu, Espera, efectivamente. que A ten ver. xabón, vamos botarlle que ten xabón aquí. Vale. Ah, sí. Pois, onde está o bicarbonato? Do outro día, que tiñas aí un tarriño que me prestaste. Espera, que che busco eu. Aquí, ó. Xa saiu dos sitios desta O qué? casa. O bicarbonato do outro día. Sí, claro, xa te esti da man. Xa o teño da miña man, Xa oi. era máis que eu, onde están as cousas, Mira, da miña pois cociña. A ver, aquí serviría o vinagre tamén. Tamén. Entendes? Pero se non faz unha pastiña co bicarbonato, Co bicarbonato e o vinagre. claro, ou un pouquiño de auga, mira xa, facemos así unha pasta. E ti deixas yo aí. Home, ahora se lle bota o vinagre encima, isto emulsiona. Botamos un pouquiño? Bótalle un pouquiño, xa verás. Vale. Isto emulsiona. E xa dixo, na casa deixámolo descansar un pouquiño máis. Aquí molo facer rápido, para que se vexa. Aí vai, compañeira. Pero, mira, bótalle un chorrillo, Aquí xa un verás, que isto ademais traballa. Claro, ahora, Viches, emulsiona ahora. Claro, E flipa. agora deixámolo así un pouquiño. Claro, ti estás na casa e mira, ves, mentre se fai a cebola, Mientras Pois vais a deixala cebola, botar deixas así. isto así. un pouquiño. Bueno, vouche confesar unha cousiña. Despois Eu uso frajala, tamén mira. para o óxido, a mí gustan moitas ferramentas. Claro. Son moitas. Oye, como se nota, E oxidas. Notas un montón, é unha pasada. E a ver, non o deixamos abrandar porque hai que deixalo, nada. eso deixas aí na Claro. pía e tal, e bueno, se deixas dun día para outro tamén mellor. Bueno, estupendo. Tamén. Despois miras, É o listo. sea, que eu pinta os beizos aquí. Vale, bueno. E a bueno, ver. de espello, que quero dicir, aquí non, pero... Podo limpar- Fai de pintar os espello. Mira, Non penso facelo, de pintar os beizos. mira. Cambiou ou non Nunha cambiou? A ver, que non quero... tarteira Mira, pa aí. cambiou moito. Cambiou ou non cambiou? Sí, señor. Pero Sí, nin señor. con un minuto, Ningún minuto. Claro, ti Mi deixas madre. isto na casiña media hora, vas facer aí outras cousas, fréjalo, claro, outra cousa. Boa, e non hai necesidade de ter as potiñas. Perfecto. Feas, Vou darlle volta a cebola. Feas. Veña. Mira, faime un favor. A ver, Chiscalle un olliño a esta xente. Ah, Porque moi eu, ben. o único que teño que facer agora é esperar a rematar, porque teño un repolo no forno. vale, Que metín fai vale. 5 minutos. En 25 minutos, en 30 minutos en total. Vale, moi ben. Entón, para non aburrir esta xente, o que imos a facer é acaramelar un pouquiño esta cebola e rematar co repolo. Vale, recollemos aí atrás, recollemos as patas, E veña. recollemos as potas, sacamos o repolo xa feito e xa nos poñemos cos cocotes, co dentiño de allo e máis co
Moi ben, moi ben. Cochine, mi cuanti. Muy ben. Ángeli. Chico, un golliño, anda, veña. 1, 2, 3. Agora. Pintaza, non me digades que non. Agora, fai falta ter nada para facer este repolo corazón? Nada. Isto ahora mesmo, tal e como está, a mí non se me ocurre o que teño na casa. Ahora mesmo, todos temos na casa, o repolo aparece. Pero todos temos unhos ovos. Si collemos isto, facemos un ovillo cocido, botamos por riba, cun chisquiño e tal, xa temos tamén a cea feita, Xa non dixo un bistec, calquer cousa. Ora, tamén casamos o bacallao, este bacallao, con isto, queda perfecto. Pero é un recetón. Solamente isto xa é un recetón para min. Bueno, continuamos. Moito falta, tamén non é para tanto. Retiramos a cebola. Xa vedes, non? A caramelada non, pero case. Aí. E aquí, neste mesmo aceite, bueno, se vos fijades, o que estou facendo, vedes que teño inclinada, teño aquí sobre metida, non é para mosalos, evidentemente, pero tamén quero recoller todo isto. Toda esta grasa é a única grasa que lle botamos antes. O resto evaporouse durante 30 minutos, o que o caldo e demais que botamos por riba, eso evaporouse, pero queda iso. Iso imos aproveitale, iso imos a coller e despois, antes de enfornar por segunda vez, o que collemos é toda esa grasilla que ten todo este sabor, ese aceite de oliva, e botamos por riba. Non sei se lembrades que unha vez fixemos uns cocotes tamén de pescada ás 3 voltas. A idea ás 3 voltas era aproveitar toda a grasa de cada unha das voltas para volver a botar en riba do peixe. A idea é esa. É moito sabor o que hai aí. Ben, imos ca segunda parte da receita. É poñer un fondito de aceite, un fondiño así, e marcar a lume forte o bacallao. O bacallao xunto co allo e cos chiles. Encántame estes cortes de bacallao. Eu creo que un lombo de bacallao de calquer xeito podese facer, é moi noble, evidentemente, é onde sacas a tallada, un lombo aí bo é bonito, non? É unha chulada. Agora, estas partes, as os cocotes, a parte última, todas teñen unhas propiedades, teñen uns colágenos, teñen un sabor que a min volveme loco. Volveme loco. Eu, de verdad, vos digo en serio, eu invitades a comer e me dicen, oye, Meixeiras, que queres, o cocote ou o lombo? Eu o cocote. O lombo de eu xa comí moito lombo. Deixademe disfrutar con estas pezas. 9. Podemos meter un pouquiño de fariña para que non salte tanto, tamén é certo. Pero nosotros somos uns temerarios aquí, igual que saldes e facemos aí mierda. E fora. O teño no 9, Deixamos aí. Collemos o dente de allo e pelamos. Non pode faltar co bacallao, para min. Tamén acepta, Acepta perfectamente aí. E imos en discos, así, finiños. Moi finiños, que se fajan en nada, porque isto vai no último momento. Cando retiremos o bacallao e cando metemos o allo máis o chile. Aí. Este oco. Con un vai chegar. Retiramos parte das sementes, por lo menos non todas, pero parte sí, Veña. Estáse marcando ben. E agora, imos o rabo para dentro, o rabo da tixola, quero dicir. Aí vai. Oh, quieto, Meixeiras, que isto está que ben pule. Marcamos.
nunca falo do rabo, ahora lembrouseme, vedes como queremos, vedes este marcado, isto que buscamos. Xa está, Aquí vai pro forno, isto xa está. Quieto. Apagamos. Esperade. Vinde para aquí. Esperade, quietos. Estaba falando do rabo, o rabo sempre para dentro. Vale, antes o tiña aquí para fora, por eso saltoume xa por inercia. Sempre, lembrade, todos os accidentes de cociña veñen por aí. E cantidad de veces que facemos así, deixamos así sin mirar, e despois nos damos conta, e ala vai. Tiramos o aceite que hai nos encima, e montámola ben. Vai así, capela hacia arriba. Aquí hai 4 racións. En total, lenchaza para 4, Vale, vale. Agora, esta tixola volve para o lume, Un segundo. Así. Así e así. Ahora atópome mellor. Volve para o lume. 9, 8, 7, 6. Ben. Allo e o chile. Vale. Culler. Eso é. E agora, aquí, este alliño vai con este xugo. Aí vai. Aí vai. Todo isto vai ahora por riba. Antes botamos a cebola, Pero isto aproveitamos todo. Que non vos quede aquí. Mira, ainda non saliu do forno. De verdad que o recento é brutal, Isto colledes dous repolo, porque aquí collen ben outros repolo máis, Xa o temos listo, Este allo está listo. A cebola. E apagamos. O toque de vinagre, nótase moitísimo ese toque tan agradable, sabedes? Ben, e que nos queda? Quédanos, facer arte. Esta cebola vou a meter por aquí, por o medio dos dous, así, cos alliños. Aí e aquí. Aí vai. Vai toda, Non vos creades, vai toda para dentro. Aí. Xa non teño espacio neste outro repolo, xa non me queda. E aquí, aquí, e agora collemos a tixola e aí vai. Soltamos todo isto que quede por aquí por riba. E voltamos ao forno. O forno imos a subilo a tope, 230 grados, que é o que teño eu de tope, e vai estar 4 minutos, non vai estar máis. Vide comigo. Ok. Acabo de apajalo, por lo tanto debería estar quente de todo, Aí o temos, mira, prácticamente o temos quente, ves? Aí está. Debe de estar a 200 graus aproximadamente. 230 non tardamos nada. 4 minutos. E listo para comer. Vémonos aí, na esquina da mesa. Vai a haber bandullo, Bandullo contento. Vamos quedar así co bandulliño. Cousa rica, Vémonos. Repolo máis bacallau, garantía de sabor. Abrimos o repolo pola metade e asentámolo nunha fonte de forno previamente afeitada. Nun cunco mesturamos o aceite co vinagre,
o pemento doce, o sal, a pementa e un pouco de caldo de peixe. Salseamos o repolo con este preparado e enfornámolo 30 minutos a 180 graus. Nunha tixola rustrimos moi ben a cebola, marcamos os cocotes de bacallau, incorporamos os chiles, o allo e asentamos os cocotes co mollo enriba do repolo. Enfornamos 5 minutos máis a 230 graus e listo para comer. Encantan este tipo de receitas, porque eu creo que os galegos sentímonos moi identificados con estas verduras, como pode ser o repolo, o grelo, a naviza, en fin, o repolo está presente na nosa gastronomía desde tempos inmemoriais e, ademais, se prolonga durante todo o ano. Non se resume solamente a época de inverno, sino que durante todo o ano estamos a papar repoliño. E que dicir do bacallau? Sentímonos tamén plenamente identificados co bacallau. E que decir da cebola, e un allo, e o pemento doce. Ao final son 4 cousiñas. E vos podo asegurar de que é un platazo para sentirse moi orgulloso. Para invitarvos intensamente que o fagades na casa, por favor, facedeo, porque non vos vades a arrepentir. A tixola, fonte de forno, non manchas prácticamente nada tampouco. E das de comer a 4 persoas aí, no que chisques un ollo. Por 4 pesos, pouco máis. Bueno, unha partiña moi grande. Un bicazo a todos e todas e ata outro día. Chao.